responde. Moción de tasas. É que non é unha cuestión de que os técnicos teñen coñecemento ou non. É cuestión de que vostedes, equipo de goberno, para poder aplicarlas, teñen que revisar as ordenanzas e traelas de volta a pleno para aplicar os criterios que aquí se adotaron. A día de hoxe non trouxeron ninguna de volta. Nin hai ningún expediente aberto referente a esta moción en secretaría. É que non hai nada respecto a esta moción. Entonces, como mínimo, o que teñen que haber é un expediente, como mínimo, creo que 2 anos despois, como mínimo, ten que haber algún tipo de informe que non exista a día de hoxe, e non trouxeron ninguna moción a pleno. Entonces, é difícil aplicar unha moción cando implica traer de volta as ordenanzas e non se trouxeron a pleno. Eso para a súa información, porque estuve preguntando. Respecto a outro, non me contestou. Fixa unha tramitación referente á moción de fraccionamento do IBI. Fixa algunha tramitación respecto á moción do céntimo sanitario. Sabe a día de hoxe a canto ascende o importe das facturas? Ten pensado iniciar ou reiniciar a negociación do catálogo de persoal? Ten pensado convocar plazas de promoción interna? Que o tema das plazas internas estáse tratando, que se está levando a documentación, estáse tramitando a documentación. Non hai todavía nada preparado. Xa está? No, Xa está. Volvo a repetir, ten pensado vostede modificar o catálogo de persoal que indicou a empresa incluso antes de tomar posesión como conferida de facenda de persoal? Como? Non penso contestar a eso. Pero vostede non é conferida de persoal. No. Non estou contestando nada. Cada día pasa sí, claro, contestas improviso, que non vas a responder a iso. Estás comparecendo aquí porque non queres responder ao asunto. E creo que o persoal deste concello debe saber se vostede, que tiña moita intención de reformar o catálogo antes de entrar de conferida de persoal, se a día de hoxe seguen mantendo esa iniciativa ou non. E os grupos da oposición tamén debemos sabelo. Es que quiero ver las demás cerca. Entón, se dice no seu día, non ha habido opinión con respecto a modificación que se comunicou no seu día o comité de persoal. Sígueme. Non é para facer deprisa e correndo. Non, pois iso sabemos. Damos fe. Pero se iso somos o sabíamos, porque non sabía vostede antes de tomar posesión como concelleiro persoal, que saiu unha prensa que parecía que o facía o día seguinte. É a convocar reunións. No tema de promoción interna, ten pensado convocar algún tema de promoción interna ou ten pensado seguir tendo os traballadores que vostede designou a dedo e cambiou de sitio dentro do concello? Por o momento non teño pensado tocar ese tema. Por último, no tema referente ao seu programa electoral, imagino que o coñecerá 3 anos despois de estar aí sentada, ten pensado aplicar algunha das medidas que ali se contemplan? Ou as coñece as medidas? Recórdalles. Y ya, hombre, si no se acuerda. Por o momento non teño pensado aplicar ninguna medida que estou estudiando de generar a forma de aplicar no seu momento. Que medida te estás estudiando? Se me preguntas por medidas, no te voy a especificar. Ninguna más. Son los cuchillos, ¿sabes? Ahora de repente no se van a poder aplicar todas las medidas. No, eso xa sabemos, pero me refiero, queda uns meses por diante, é dicir, a legislatura non acabou hoxe. Estamos aquí a maio, ainda queda tempo. Me imagino que vostede terá unha programación, non vivirá de improvisación no seu departamento, terá unha programación do que ten pensado e do que non ten pensado levar a cabo. Entón, eu entendo que se vostede ten pensado aplicar algo que pon aquí, como veciños e como grupos da oposición deberíamos sabelo. E se non ten pensado, dígalo, porque igual xa fora, que igual nas seguintes eleccións poden imprimir o mesmo programa e se presentan igual.
Cando se me ocurre, non. Podrá todo.